Ola, bo día, benvidos e benvidas a esta nova sesión da Semana Galega de Filosofía. Hoxe é martes, 22 de abril. Hoxe temos connosco o doutor Xurxo Allán Vila. Quero agradecer en nome da Aula Castelao e tamén no meu propio que estea hoxe connosco, porque foi unha petición que fixemos á última hora debido á situación que xa explicamos nos medios de comunicación e tamén por redes e onte mesmo tamén na presentación. Así que insisto no agradecemento en nome da Aula Castelao para Xurxo por estar hoxe connosco e acceder a dar esta conferencia de mañá nesta Semana Galega de Filosofía, Filosofía e Nihilismo. Xurxo é unha persoa a que xa levamos seguindo moito tempo, moitos anos, é unha persoa moi activa no campo da investigación e tamén da produción. É un historiador que traballa sobre todo nos campos da arqueoloxía e tamén no tema da memoria. De feito, a súa palestra de hoxe vai tratar sobre esta cuestión da memoria, centrada no caso do noso país, da Galiza. Brevemente vou facer agora un repaso ao seu currículo e a súa trayectoria antes de darlle a palabra e que nos ilustre sobre coa súa conferencia que leva o nome Os mortos daquel verán, nihilismo, memoria e exterminio na Galiza rural. Entón, como dixen, Xurxo Allán é licenciado en Historia, foi premio extraordinario pola Universidade de Santiago de Compostela no ano 1998, a súa tese Casa, Familia e Comunidade na Idade do Ferro no Noroeste foi merecedora tamén do Premio Cultura á mellor tese de Humanidades no ano 2012 pola excelentísima Deputación Provincial de Pontevedra. Foi bolseiro predoutoral do programa I3P do Fondo Social Europeo no Laboratorio Patrimonio do Instituto de Estudos Galegos. Entre 2014 e 2018 foi investigador postdoutoral Juan de la Cierva no Grupo de Investigación en Patrimonio construído na Universidade do País Vasco. Dende maio de 2019 é investigador principal da FCT no Instituto de Historia Contemporánea da Facultade de Ciencias Sociais e Humanidades da Universidade Nova de Lisboa. É autor de máis dun cento de artigos científicos e relatorios en congresos nacionais e internacionais e ten participado como investigador en proxectos interdisciplinares na Guinea Ecuatorial, na Guinea-Bissau, en Etiopía, Chile, Portugal e Croacia. Foi investigador convidado, ademais, no Instituto Arqueolóxico de Budapest, na Universidade de Binghamton, na Universidade Fluminense do Río de Xaneiro e na Universidade Nacional de Mar del Plata, na Argentina. Os seus últimos libros publicados son San Lourenzo, ven a nós, Memorias dun Castro Galego, no ano 2021, Onde as rúas non teñen nome, no ano 2020, en edicións positivas, Arqueoloxía, unha introducción a la materialidade del pasado, en Alianza Editorial, Altamira vista por los españoles, en 2015, Herdeiros pola forza, Ideoloxía, Patrimonio e Poder na Galiza no século XXI, no ano 2012. É un referente internacional en estudos críticos do patrimonio, arqueoloxía e en comunidade e arqueoloxía do pasado contemporáneo. Participou no equipo arqueolóxico que traballou en Cuelgamuros e no Pazo de Meirás e forma parte do Comité de Lugares de Memoria do Consello da Cultura Galega. Actualmente é coordinador da liña temática Usos do Pasado, Memoria e Patrimonio Cultural e codirector do Grupo de Investigación Historia Política, Reximes, Transisóns e Memoria no Instituto de Historia Contemporánea da Universidade Nova de Lisboa. Ademais, é investigador integrado na rede Into-Past, laboratorio asociado para a investigación e innovación en patrimonio, artes e sustentabilidade e territorio, e, pola súa vez, dirixe os proxectos HELP, Arqueoloxía dos Campos de Refuxiados Republicanos Españois e Barrancos, e Recuperación e Posta en Valor do Castro de San Lourenzo. E, por último, o proxecto arqueolóxico do Preguntoiro, en Pantón, Lugo. Ben, con esa introdución xa dou paso ao noso convidado de hoxe, Xurxo Allán, para que nos fale da súa palestra Os mortos daquel verán, nihilismo, memoria e exterminio na Galiza rural. Moitas grazas, Xurxo, por vir.
Bueno, moitas grazas. Bo día a todos e a todas. Para mí é un auténtico placer estar aquí nesta Semana da Filosofía. Eu son tamén pontevedrés. Teño acudido tamén como ouvinte a esta iniciativa durante varios anos. E tamén quería agradecer, eu realmente non tiña que estar aquí, como ben se dixo, e teño que agradecer yo tamén, obviamente, as organizadoras, pero tamén a esa muller maravillosa que é Paula Godiño, que seguro que a escoitastes aquí algunha vez, que é profesora na miña facultade en Lisboa. Bueno, é a nosa segunda mãe, a todos os galegos e galegas que acabamos en Lisboa, pois é a persoa que máis nos ajuda e nos acolle, unha muller galeguista que coñece bastante mellor o noso país incluso que moitos moitas de nós. E tamén é un inmenso placer estar aquí hoxe, porque, bueno, eu quería tamén dedicarlle esta palestra a memoria do meu pai, que igual hai alguén aquí que o coñece. Xulio Allán foi profesor no Valle Inclán ata o ano 88, despois estivo no Sánchez Cantón ata a súa xubilación. Era profesor de teatro, tamén ten escenificado aquí co alumnado dos institutos. E, bueno, Castelao na miña casa, pois é devoción, non? Como na película aquela de José Luis Cuerda. Traio aquí, de feito, isto fixo il, a famosa caricatura de Vagaría, non? De Castelao, non? Co corazón pingando, non? Bueno, pois, gardámoslo aí como un recordo desa fe galeguista que sempre tivo o meu pai. E, bueno, pois, para min, desde logo, estaría inmensamente orgulloso de poder estar aquí hoxe con todos nós. Bueno, preguntaredes vos, bueno, un colega meu, Carlos Marín, que é profesor no Uruguai, tamén forma parte deste exilio académico, díxome, pero va a dar unha charla de nihilismo. Tú sabes algo de nihilismo? E dixenlle eu, nada, por eso mismo, claro, por eso mismo podo aportar algo, non? A pregunta sería que fai un arqueólogo nunhas jornadas sobre nihilismo. E a arqueoloxía, a diferenza do que pensa moitísima xente, non fala do pasado, senón que fala do futuro. E o pasado, pois, non é algo estático, fixo, senón que é algo moi dinámico. Tatania Tolstoya, unha escritora rusa, bueno, xa recordades, por exemplo, as purgas estalinistas, non? Cando nas fotografías dos líderes desaparecían a xente das fotografías, non? Ese Photoshop totalitario que se facía, pois Tatania Tolstoya dicía que na Unión Soviética o pasado era impredecible, non? Se viste esa película de La Sociedad de la Nieve, sobre o equipo de rugby uruguayo que acaba aí nos Andes nun accidente aéreo, pois comeza a película de Bayona cunha voz en off que di o seguinte: se queres investigar no pasado, tens que saber que o pasado é o que máis muda, non? Entón, bueno, unha entidade así tan dinámica, tan conflictiva, tan dramática, tan traumática como pode ser o pasado, pois, como dicía Claudio Magris en El Danubio, pois calquer segmento da realidade precisa un fotógrafo ou un arqueólogo que o descifre, non? Eu o que traio aquí hoxe, esta palestra, Os mortos daquel verán, nihilismo, memoria, exterminio, puse na Galicia rural, pero, bueno, onte, bueno, tive unha ocasión pola mañá de asistir á palestra do profesor Luis Soto, que me encantou. Eu fixen tamén o camiño de inverno andando de Ponferrada a Santiago. Bueno, fiquei en Ponteulla, non o acabei, pero fixeno tamén cunha mentalidade científica, é dicir, o camiño de inverno, que como todos os camiños é unha construcción, é unha invención, supostamente, históricamente, era o plan B, non? Para os peregrinos que no inverno, pois, para evitar os altos cumes do Cebreiro, esas zonas nevadas, pois iban por esta zona máis baixa. Claro, facer o camiño de inverno en inverno, obviamente, demostra que eso non é certo. É dicir, o río Sil totalmente asolagado, é dicir, bueno, pois foi unha práctica etnoarqueolóxica, bueno, a verdade é que todas esas reflexións que se fixo nesa palestra, pois a verdade que me fixeron pensar en moitas das experiencias tamén fenomenolóxicas que eu tive nese traxecto. Ben, como dicía no título, bueno, puse en Galicia rural porque estuve preparando isto nos dous últimos días, pero, bueno, imos facer unha aproximación tamén do local ao global, non? Vámonos a Cereixa, Pobra Brollón, Lugo, Terra de Lemos, actual Ribeira Sacra. Esta fotografía é impresionante. Como digo, na parroquia de Cireixa, que é a parroquia da miña mai, vemos unha muller en traxe de domingo posando nun mausoleo, nunha tumba, que, se vos fixades, atopase a rente do muro do adro do cemiterio, é dicir, está por fora do cemiterio. Esta muller chamábase María do Cotelo. A Casa do Cotelo foi republicana nos anos da preguerra, sufriu a represión, ela mesma foi moza dun guerrilleiro, Fermín Gutiérrez Lada Segura,
do que falaremos despois. O seu irmão Pepe estivo 3 anos na cadea por ser enlace da guerrilla. Bueno, é unha familia marcada tamén polo suicidio, unha historia realmente dramática. Ela, bueno, foi diagnosticada como histérica, bueno, tirábase ao río cun crucifixo xigante, dicir, bueno, temos todo un trauma aí de moitísimas décadas nesta muller. Eu conocina cando era xa moi maior. Lamentablemente, un sobrinho que veu de Venezuela queimou prácticamente todo o que había naquela casa. Ela está unhas poucas fotografías que puidemos salvar. É impresionante, un acto de resiliencia dunha muller. Esta foto será contra o ano 50. A tumba é do seu irmão, Felipe Osorio, que se suicidou no ano 44. E, como digo, era republicano, foi enviado á primeira liña de fronte polo bando sublevado, á fronte de Madrid. A él gustaballe moito debuxar, de feito, ligaba ca mestra de Cireixa, mandándose ecuacións, problemas matemáticos. Bueno, isto se o colle Manolo Rivas, fai outra novela, un romance maravilloso, e deulle por debuxar a liña de fronte. Entón foi acusado de espía, bueno, foi maltratado, torturado, e, bueno, volveu da guerra con secuelas moi importantes e acabou se suicidando no ano 44. Eu recordo esta tumba fora do cemiterio, retirouse dai no ano 1996. Eu fui monaguillo os domingos aquí nesta igrexa, cando era pequeno preguntabas por, claro, que fai esta tumba aquí fora, non? Dicían, non, cousas da guerra, non? Ese apartado de las cosas de la guerra, non? E non había ningún tipo máis de explicación. Bueno, isto é un exemplo soberbio, non? Da deshumanización do outro, da aniquilación, do exterminio, dese nihilismo extremo, non? Que caracterizou a todos os estados totalitarios e, sobre todo, o fascismo, que deixou unha pegada enorme na Galicia rural. Isto é un torpedo na liña de flotación, digamos, da cultura da morte, da ética, do ethos comunitario en calquera comunidade campesiña galega, non? É unha fotografía que estaba dentro dun arquivo privado, obviamente non se facía público, pero é un acto de valentía desta muller neses anos 40, cando a guerrilla estaba funcionando precisamente nesta zona que era un dos santuarios da guerrilla. Imos á parroquia do lado, a Chavaga. Isto é para mostrar un pouco vidas paralelas. Este é un prototipo de familia nacional católica. É a familia do meu pai, de feito o meu pai está aí á dereita. É moi interesante porque hai distintas camadas aquí. Vemos as rapazas do fondo vestidas a moda, que son as curmás que xa viñan de Barcelona, con outra estética, claramente a transición entre a tradición e a modernidade. Vemos a miña bisaboa habanera termando do Rosario, bueno, isto parece de 100 anos de súa idade, vestida de negro, isto pola festa da Pascua, non? Vemos o meu bisabó indiano vido a menos, por iso é a casa da habanera, que estiveran en Cuba, que houve moita migración no primeiro terzo do século XX a Cuba e sobre todo os Estados Unidos. E vemos na zona central, é unha composición fotográfica realmente alucinante porque amosa esa microfísica do poder. Digo que é unha familia nacional católica porque durante moito tempo no comedor estaba pendurado unha carta que enviou Pío XII dando os parabéns a esta familia porque dera moitos fillos á igrexa. De feito, temos aí a 3, falta outra irmá que é monxa, e temos aquí a esquerda Antonio Vázquez, un dos máximos expertos en Jung, que foi alumno de Jean Piaget en París e acabou de catedrático de Psicología na Pontificia de Salamanca, que morreu de Covid. Temos a Lois Vázquez no centro, un dos máximos expertos en Tirso de Molina, cronista da Orden da Merced, todos estes son mercedarios, non? E á dereita temos a Paco Vázquez, que cando firmaba os artigos na Voz de Galicia tiña que diferenciarse do alcalde, claro, da Coruña. Francisco Vázquez, que foi un esquirol, cando Franco larga Aranguren da Complutense, pois meten a Paco Vázquez como catedrático de ética aí na facultade. Para que vexades un pouco o que, digamos, a visión desta xente de orde, xente de consentimento. A miña bisavó foi unha das primeiras mulleres que traballou na compañía de Ferrocarriles del Norte, non foi depurada cando se crea Renfe, porque, bueno, era unha familia realmente modélica. Pero, bueno, realmente que entermaba de todo isto eran os subalternos. Os subalternos é esta parella que vedes aquí, un home con boina, obviamente, o Desiteo de Pinel, a súa muller, irmá de todos estes, a Carmen, que eran os que sostiñan esta vivenda, os que sostiñan esta casa, labrega, que realmente representaban a realidade do país naquele entón. O que é interesante é como toda esta dinámica
da represión, do exterminio, obviamente afectou a todas as familias do Estado español e deste país. Aí, á esquerda, temos o meu avó, que era de esquerdas, pero foi mobilizado polo bando franquista, loitou na fronte de Córdoba, acabou a guerra como cabo, e ele contaba como nos meses seguintes á guerra, pois cada noite enviábano con outro a petar as portas cunha lista, a petar as portas aí de veciños, en Pozo Blanco, en zonas aí difíciles aí na posguerra, e, pola noite sentían os disparos, non? É dicir, el, ao fin e ao cabo, foi cómplice realmente de toda esa represión. Ou temos aquí o tío Pepe, que era telegrafista da Garda Civil e participou en operativos contra a guerrilla que se caracterizaron por la aplicación da lei de fugas, as torturas, todo este tipo de cousas. Obviamente, todo este pasado incómodo non ten nada que ver coa visión que eu recibín desde pequeno de adolescente. É dicir, eu son doutor en Historia, eu sempre digo isto, teño 48 anos, son doutor en Historia, a mí ninguén me explicou a Guerra Civil, obviamente, nin en Parvulitos, nin no Álvarez Limeses, nin no Sánchez Cantón, e case nin na facultade, porque, claro, como era o final do programa, pois xa solventamos todo o pasado traumático do século XX, é unha vontade consciente, non? Eu tive que agardar a ter 40 anos de idade, aquí está Manolo Allán, que é veciño de Fornelas, para saber que en todas as parroquias arrente de Cereixa da miña había republicanos estrados como cans, como alimañas nos adros dos cemiterios, en Fornelas, en Sá, en Barça de Lón, en Castroncelos, con 40 anos de idade, traballando xa anos e anos neste tipo de cuestións. Esta é a Casa da Manera, pero ao lado, por exemplo, podemos falar da Casa do Samaro ou da Casa da Facha, que tamén estiveron en Cuba e que tiveron un periplo totalmente diferente, como veremos. Todo isto para contextualizar un pouco de onde veño, e o meu pai tamén foi unha vítima do nacionalcatolicismo, foi secuestrado con 13 anos, metido en internados mercedarios por toda España, e, eso acabou no pagando xa cando se fixo maior con toda unha serie de problemas que obedecen ao trauma do nacionalcatolicismo. Ben, a arqueoloxía e nihilismo, sí, hai unha relación estreita. Podemos aplicar o concepto Foucaultiano da arqueoloxía do saber, de como hai moitas publicacións que falan precisamente desa arqueoloxía do nihilismo, de facer esa xénese, evolución desde os autores rusos do XIX ata a actualidade, un pouco nesa liña máis historiográfica ou de análise textual, pero é certo que en arqueoloxía non estás moi habituados un pouco, obviamente, ao que é a reflexión teórica en arqueoloxía nas últimas décadas, as aproximacións nietzscheanas, Heidegger, todo isto, empezou a interesar a partir dos anos 80, nos anos 90, no que chamamos arqueoloxía contextual ou arqueoloxía postprocesual, cando empezamos a estudar, por exemplo, a fenomenoloxía da paisaxe, empezamos a estudar a violencia sistemática no pasado, sobre todo no ámbito anglosaxón. Estes autores dos anos 80 e 90 son os primeiros que van a interesarse por ese marco reflexivo ou filosófico. É curioso como das poucas aportacións reais que existen na práctica desde a arqueoloxía e o nihilismo danse na Argentina. Obviamente temos un nihilista os mandos, aí en Argentina, eu estuve en Mar del Plata, en Buenos Aires o ano pasado, hai moito diso ali. Este é un autor, este artigo podelo consultar en internet, de Marcelo Weissel, no cal analiza precisamente como a arqueoloxía tamén fomos cómplices deste modelo neoliberal, de liberación do chao, do solo, do cortoplacismo, a maximización de beneficios, minimización de costes, é dicir, toda esta ideoloxía neoliberal que está triunfando a uns niveis nunca vistos en moitos sitios do mundo, ten a súa aplicación tamén na propia práctica arqueolóxica. O nihilismo plantea o dilema do ser como visión negativa do porvir, en tanto herdada e protagonista do noso tempo. A procura dunha situación social mellor, sexa en desmedro de algúns como a prol de todos, é unha constante partillada polas hegemonías, male cando os que emiten as mensaxes en materia de estudo en sí mesmos. Eses terreos teñen actuado as ideoloxías como vertentes filosóficas de direccionamento social. Compre preguntármonos, como arqueólogas, quen son os nihilistas? Se os que amosan falta de sensibilidade moral, ou os que non creen na verdade, ou os que creen na repetición, a perpetuidade dos valores de que marcan o rumbo das políticas culturais e científicos sociais e oficiais. O triunfo do nihilismo é a negación do poder. Podemos falar da vontade de poder, pero a mí o que me parece interesante é como a arqueoloxía non é nada máis nihilista que unha fosa común.
non é nada ese nihilismo extremo do que se ten falado xa en algunha comunicación que se presentou nestas jornadas, pois está o nazismo é canónico nese sentido, e o fascismo, como veremos, pois é un exemplo soberbio de nihilismo extremo. E a arqueoloxía, que se fixa moito nas pequenas cousas, é dicir, os obxetos non minten, non? A materialidade en sí mesma, analizar a materialidade, que o que fai a arqueoloxía pois é unha ferramenta maravillosa para elaborar discursos contraxemónicos contra o poder e desvelar desde asasinatos, crimes contra a humanidade e ata aquelo que os gobernos non queren que se saiba. Traio un exemplo aquí, nos traballamos varios anos no deserto de Atacama, unha das zonas máis áridas do planeta. Isto é perto da fronteira con Bolivia, aí vedes unha serie de montes, cerros tutelares que ainda seguen sendo reverenciados non polas comunidades atacameñas hoxe en día. Bueno, pois isto é unha posición do exército de Pinochet, por aquí pasaba a famosa caravana da morte, non? Ese enxendro tecnolóxico itinerante peripatético tamén, non? Que iba deixando os mortos ao longo do país. Era unha maneira de vertebrar tamén desde a pedagogía do terror o Chile de Pinochet. Bueno, é un sitio realmente interesante, as condicións conservan perfectamente todo, e bueno, aí podemos comprobar a arqueoloxía do pasado contemporáneo é moi útil. Aquí vemos unhas zapatillas deportivas falsificadas do Mundial 82 de España, porque Chile xogou bueno, aquí temos todos unha certa idade, se sodes futboleiros. Chile xogou en Asturias a primeira fase do Mundial 82, quedou un pouco mal, a estrela un dianteiro que tiña un apelido medio checo, Caselli. Bueno, pois vemos aquí os reclutas. De feito, agora hai un movimento en Chile porque eran menores de idade que foron movilizados polo exército Pinochet, e agora hai unha asociación que está procurando tamén os seus dereitos, non? Pero foron outras vítimas tamén da ditadura. Pero, bueno, o interesante foi que arqueolóxicamente podemos demostrar que cando a comunidade internacional establecera o embargo de armas a Pinochet, pero mesmo Gran Bretaña e Estados Unidos participaron dese embargo de armas, cando o golpe foi no 73, pero a fins dos 70 xa, bueno, era tan grave, non, a situación dos dereitos humanos no país que mesmo o ámbito anglosaxón aliado de Pinochet pois tivo que aprobar ese embargo de armas. Bueno, pois demostramos que o único país que estaba suministrando armas á ditadura, que eran empregadas nos seus asesinatos políticos, pois era a España de Suárez, non? Algo que non é recoñecido oficialmente polo Estado, igual que o Estado español non recoñece que foi o primeiro en empregar armas químicas na Guerra do Rif, non? Teñen que vir historiadores británicos para demostrar como se gaseou as poboacións rifeñas nos anos 20, non? Bueno, pois atopamos estas carcasas que vedes aquí, pois son pezas dun lanzafoguetes antitanque, fabricado na Empresa Nacional de Santa Bárbara de Palencia, España. Isto nos sitúa no rearme actual, en como hai políticos que sacan peito de que España, a industria armamentística vai genial, un nicho de mercado. Bueno, pois todo isto tamén nos debe facer un pouco reflexionar. Pero, bueno, onde vou é a esa perspectiva da violencia, non? O termo nihilismo deriva do latín nihil, entendendo por tal que calquer cousa non é aceptable, está vencellado con o concepto de aniquilación, non? Con todo o que isto denota e connota. E aquí, bueno, quero agradecer a Juan Carlos Fernández Naveiro, non sei se está na sala, que moi útil, moitas grazas pola túa comunicación, porque me aforra o traballo tamén. Como di aquí Juan Carlos, a forma máis pura de nihilismo é o exterminio. Na historia da humanidade, o exterminio tivo moitas justificacións, máis, para poñelo en práctica, fai falta un vacío íntimo vivido como impotencia, perda, ameaza, fai falta un delirio de omnipotencia, non? Que é o que ten Trump nestes momentos, non? Que cando lle cambia o nome aos golfos e quere conquistar Groenlandia, non? O totalitarismo impugna a democracia liberal desde unha nova formación imperial de corte biolóxica que extrema o nihilismo porque pretende destruir toda opción a un horizonte humano común. É a clausura racial da nación, a constitución extrema dun nós fronte a un eles que deben ser directamente exterminados, non? Por iso Felipe Osorio non tiña dereito a formar parte da comunidade dos vivos, pero tampouco da comunidade dos mortos, non? E a deshumanización total, e por iso estivo como bo suicida, como bo vermello, pois fora da comunidade dos mortos, non? Non sei se está Miguel Ángel Martínez aquí tamén, outra comunicación presentada aquí. Efectivamente, o que vou a mostrar aquí é un exemplo soberbio dese nihilismo extremo, non? E, a parte da violencia sistemática contra outro e a aniquilación, hai outra variable que é a desmemoria. É dicir, eu o que vou analizar aquí é esa primeira fase nihilista, que é a represión sistemática. Bueno, dame un pouco de vergonza tendo aquí a Pepe Álvarez, experto na represión en Pontevedra, pois ese verán quente
que non foi un verán quente, porque foi unha represión perfectamente planificada, no caso do sur de Lugo polas autoridades militares, bueno, xa falaremos disto, pero despois hai unha segunda fase nihilista que se corresponde coa transición democrática, na cal se procura ese pacto de esquecemento e desmemoria, e unha maneira tamén clara de nihilismo, é dicir, o que fixo esta pedagoxía do terror foi desmantelar calquer tipo de movilización política no mundo rural, que era moi potente nos anos da preguerra, e pensar que ningunha causa era merecedora de esforzo ou de sacrificio. Por iso os enlaces coa guerrilla foron dramáticamente represaliados, porque poñía foi a merenda ameaza que tivo a ditadura franquista ao longo do seu percurso neses anos 40. Entón, é o que analizou a profesora Ana Cabana, Orde e consentimento, na Galicia franquista, de como ao final a xente empregou o silenzo como estrategia de supervivencia e un certo consentimento cara ao propio status quo. E isto é moi curioso, é dicir, en arqueoloxía, o meu mestre Felipe Criado, que traballou moito en arqueoloxía da paisaxe, ele dicía sempre que todo o visible é simbólico. E é curioso como a arqueoloxía permite ver as dinámicas que todas as sociedades levan a cabo de visibilización e invisibilización. Quero dicir, o patrimonio é realmente o que resta da xestión que unha sociedade fai da memoria e do esquecemento. Recordamos unhas cousas, ou unha élite decide recordar unhas cousas e esquecer absolutamente outras. E isto é moi interesante nesta aniquilación, nesta política de exterminio. Por unha banda, os fascistas procuraban visibilizar o que estaban facendo, é dicir, a exhibición de cadáveres nas cunetas, como se obrigaba a poboación civil cos carros de bois, de vacas, a levar, os vitimarios obrigaban os paisanos a levar os corpos ao adro do cemiterio nunhas procesións que recordaban un pouco a Santa Compaña. Toda esta visibilización deixou unha pegada moi forte, cumpriu a súa función. Pero despois, claro, había que eliminar as probas dos asesinatos, e todos os estados totalitarios fan iso, intentan eliminar as probas dos asesinatos. E entón aquí, na Galicia rural, o que se fixo foi enterralos en fosas comuns nos adros dos cemiterios e esperar a que o tempo fixera o seu traballo, que os cemiterios medran e van destruindo paseniñamente esas probas. Entón pareceme interesante esa... E aí entramos xa no ámbito da desmemoria. Entón, é interesante tamén como, por exemplo, algunhas das sumacións que mosarei aquí fixémolas na época da pandemia. A pandemia instalou un sentimento de ruína nas comunidades rurais impresionante. Serviu de catarse colectiva, serviu de terapia. É dicir, esa historia que todo o mundo coñecía, pero que ninguén facía pública, estou falando do ano 2020, 2021, 2022, como estas comunidades rurais finalmente curan esa cicatriz colaborando cos descendentes das vítimas, fornecendo información que até ese momento ficara nos fallados ou nos contos na cociña falando en voz baixa. O nihilismo e infidelidade con respecto aos recordos porque deixa que se perdan, deita esquecemento, debilidade e infidelidade sobre o afastado. A memoria histórica e a memoria biográfica son devastadas polo suxeito histórico nihilista. Rajoy é un nihilista, cando presumía de 0 euros investidos no orzamento para a memoria histórica. O nihilismo extremo é o nihilismo do prazer na acción destructiva, porén, esta destrucción agroma unha orde baseada no mando e a obediencia na xerarquía. Fai aparecer un tipo humano dotado dun tipo de saúde que se revela como fortaleza escrita no feito de non ter necesidade de crenzas extremas, amar o azar é sen sentido, ser consciente do propio poder. Desde a perspectiva sintomatolóxica, o nihilismo extremo é fundador e instituinte, como di Miguel Ángel aquí, funda unha nova orde de coñecemento e institue unha nova orde axiolóxica. E este é o obxectivo do fascismo, crear o home novo, tanto no fascismo italiano, no Estado Novo de Salazar ou no propio franquismo, na Nova España, el novo Estado, o Estado Novo. Son proxectos de enxeñería social que, como demostrou Lino Camprubí nun famoso libro maravilloso de los ingenieros de Franco, fan falta xente, tecnócratas, burócratas e xente experta, arqueólogos, enxeñeros agrónomos, arquitectos, etcétera, etcétera. E non estou falando só da política do desarrollismo tardofranquista, senón de como se instaurou esta Nova España nestes proxectos nos quais, por exemplo, a colonización agraria foi un dos eventos máis importantes. E aconsello ler a maravilla que é a novela de Brais Lamela de Ninguén queda, onde podemos ver perfectamente este tipo de procesos. Ben, a arqueoloxía, lóxicamente, é unha ferramenta moi válida para estudar na longa duración, na diacronía, esa violencia sistemática
que é un xenocidio, que é un exterminio. Non hai que confundir a violencia intergrupal ou interpersonal coa guerra, porque a guerra ten as súas normas, non? Aconsello a lectura, bueno, Alfredo González Ruibal, Pontevedrés tamén, Premio Nacional de Ensayo, o seu libro de Tierra Arrasada, ou un libro que acaba de sair do meu colega Luis Antonio Ruiz Casero sobre o cárcere de Carabanchel, que é un exemplo maravilloso do que vos estou comentando. A aplicación sistemática da violencia para aniquilar o outro e a desmemoria. Non queda nada do cárcere de Carabanchel. É dicir, foi desmantelado no ano 2008, sabedes que Madrid leva unhas cantas décadas en maus deste tipo de xente, e a pesar, digamos, de todo a oposición veciñal e de distintos colectivos memorialísticos, pois foi destruída. Entón, estamos facendo arqueoloxía de algo que non existe xa. E isto é un concepto moi nihilista, o concepto de baldeiro, o concepto de ausencia. E en arqueoloxía, as ausencias son máis significativas que as presencias. Eu teño un artigo do ano 2008 que, cando plantexamos toda unha arqueoloxía da guerrilla que levamos desenvolvendo nos últimos anos, que era el paisaje ausente, por unha arqueoloxía de la guerrilla antifranquista. E nós temos traballado moito neste sentido, por exemplo, un proxecto en Aragón, en Belchite, coa Universidade de Nottingham, o CSIC, e nós mesmos durante varios anos, sobre a arqueoloxía das brigadas internacionais. Pero, isto é moi común en toda a arqueoloxía mundial. E traio aquí algún exemplo tamén bastante potente, de como os nazis, por exemplo, intentaron borrar as pegadas do exterminio. De feito, na actualidade, David Kobialka é un arqueólogo polonés da miña xeración. Il creouse nunha localidade da Polonia Occidental e xogaba de pequeno nun bosque. Tamén os maiores, a pequenaxe, non lle contaban o que ali acontecera, inda que levaba un nome bastante potente, que era o Bosque da Morte, o Death Valley. Co paso dos anos enterouse que ali os nazis mataran a miles e miles de... Cando a primeira ocupación no ano 39 en Pomerania, liquidaron a intelectuais, a militares, a enseñeiros, é dicir, a toda a inteligencia do Estado, como fixo Stalin tamén na parte oriental. E que pasou? No ano 45, cando xa os nazis retroceden, porque xa entra o Exército Vermello, deciden reexhumar todos os nazis, resumar todos esos corpos e queimalos. Entón, David está excavando iso e é brutal porque quen foron os encargados de reexhumar eses corpos? Os xudeus dos campos de concentración. É interesante porque por riba dos restos carbonizados aparecen pratos de baixela, co símbolo das SS. Eses pratos de baixela era onde comían os xudeus cando estaban facendo o seu labor, e cando remataron o labor foron tamén aniquilados, formaron parte tamén desa fosa común. O resto material que queda é esa baixela das SS. Aquí temos o arqueólogo Joran Jaimi, que apaña minúsculos restos de osos humanos no campo de exterminio de Sobibor, tamén en Polonia. E estas excavacións permitiron documentar obxectos tanto dos perpetradores, dos victimarios, como tamén das propias víctimas. Temos aquí unha cruz de ferro, de primeira clase, que os afeccionados á militaria pagarían toneladas de diñeiro por ela, pero vemos tamén prótesis dentais, unha alianza escrita en hebreo, e vedes prácticamente como foi todo desmantelado polos nazis, pero a arqueoloxía o que amosa é que sempre fica algo que demostra que o diaño estivo ali. E para que serve isto? Precisamente para devolver das lindeiras e das lixeiras da historia a identidades perdidas como pode ser esta pequena. Apareceu esa placa de identificación de Judith La Peña, sabedes que formaba parte dunha familia de sefarditas hispanos que, cando os reis católicos expulsan os xudeus, moitos se acaban en Salónica, en Sofía, en Bulgaria, e moitos tamén en Holanda, en Ámsterdam. Esta é a nosa particular Ana Frank, e foi apañada con toda a súa familia polos nazis en Ámsterdam e foi gaseada no ano 43 en Sobibor, e o que fica dela é esa placa de identificación. Ou como a arqueoloxía permite demostrar estas prácticas de aniquilación. Neste caso, nós en concreto traballamos en Etiopía tamén varios anos, abrimos unha liña de traballo de arqueoloxía do fascismo. E isto é moi interesante porque durante moito tempo, non estou a falar únicamente dos revisionistas, negacionistas, neofascistas,
considera que hai unha diferenza bastante notable entre o nazismo, aniquilador, exterminador, destructivo, e eses fascismos soft, que serían os mediterráneos, o fascismo italiano ou o franquismo, que era unha cousa un poquinho de baixa intensidade. Lóxicamente, a arqueoloxía aquí amosa toda a súa potencia. Aquí, sabedes, esta é unha das pontes que construíron os italianos na zona de Shoa, no centro de Etiopía. Vedes que ainda pon Mussolini, e como é un exercicio de damnatio memoria, como está acribillado o nome de Mussolini, cando Haile Selassie, coa axuda dos belgas e os británicos, volve a recuperar o poder no ano 41 e botan os italianos de ali. Ben, o interesante é que Matteo Dominioni, que era un historiador italiano, il defendía que o exército italiano de ocupación, porque houve unha guerrilla, os Abexa tamén, que eran patriotas etíopes que loitaban contra a ocupación italiana, pois nunha cova en Seret, a uns 200 km de Addis Abeba, cara ao norte, el entrevistou a un alto militar italiano nos anos 2000 xa a piques de morrer, e ese militar dixo que sí, que gasearan nesa cova, estaban os homes, anciáns, nenos, as mulleres, unhas 800 persoas, familiares deses guerrilleiros. E o que fixeron os italianos foi bombardear con bombas dun kilo e gasear, digamos, a esa xente que estaba ali dentro. As que saían eran ametralladas e, finalmente, os que eran collidos prisioneiros foron tamén fusilados no acto. Obviamente, estaba Berlusconi no poder daquela, obviamente o Estado italiano nunca recoñeceu iso. Bueno, pois nós fomos ali coa xente local, é un sitio sagrado, de feito non nos deixaron facer excavacións, porque é un sitio sagrado dos devanceiros, pero sí que nos deixaron documentar, facer planos, e para que vexades a potencia da arqueoloxía, aparecían cabeiras de pequenos calcinados, de mulleres, roupa, pero para que vexades a importancia, vedes aquí unha arandela de aluminio, que ten uns 3 centímetros. Ben, isto sería unha proba de cargo, por exemplo, no Tribunal da Haya, se houvese algún militar italiano vivo, porque esas son as arandelas para soltar a carga tóxica desas bombas de un kilogramo. É dicir, esta importancia dos pequenos detalles en arqueoloxía, como se amosa ou podes denunciar un pouco estas prácticas de aniquilación deste nihilismo fascista, no cal xa entra cunha variable de racismo, de colonialismo, etcétera, etcétera. E isto que se leva facendo tamén aquí en Galicia, grazas ao equipo de Lorenzo Fernández Prieto, un proxecto interuniversitario modélico a nivel de Europa Occidental, o proxecto Nomes e Voces, e vedes realmente o que comentaba, a escala industrial que abrangueu esta política de exterminio. Utilizamos exterminio con todas as palabras porque foi así empregado polos mandos militares. Por exemplo, hai un documento na zona de Quiroga, no sur de Lugo, no cal un mando de Ourense dice: enviamos aí aos tabores regulares para unha operación de exterminio dos fuxidos do monte. Como dicía, eu, por exemplo, na miña propia familia coñezo 3 persoas que foron gardas de campos de concentración franquistas, que fixeron a mili de Franco, os que foron mobilizados no último ano da guerra, que apañaron a batalla do Ebro, despois chuparon 7 anos de mili porque Franco tiña medo da invasión tanto dos aliados como dos nazis. Pois moitos deles, o meu tío Ramón, por exemplo, estivo en Albatera, no campo de concentración que está sendo excavado ahora en Alicante, un proxecto maravilloso que seguro que coñecedes por aí pola prensa, de Felipe Mejías. O Gerardo, que estivo nun batallón de traballadores en Barcelona, recorda como abrían fosas e o día seguinte estaba aquelo cheo como latas de sardiñas dos represaliados. Pois isto podemos multiplicar por todas as familias deste país para que vexades a escala desta represión. É moi chamativo, obviamente, nas zonas no eixo atlántico, nas zonas periurbanas, moi politizadas, pero interesante no interior de Galicia, por exemplo, a zona do río Sil, aquí está Pobre Brollón, onde somos nós, vedes como ese eixo ferroviario moi politizado, co UGT, había unidades anarquistas, células anarquistas tamén, pois sufriu unha represión alucinante, e vedes esta zona do interior tamén que se corresponde co camiño de ferro que estaba sendo construído polos carrilanos. E isto é realmente interesante, é dicir, como outra práctica nihilista de desmemoria leva a afrontar o pasado como un pasado mítico. Nos cando estivemos no campo de concentración de Castuera, en Extremadura, falando cunha señora, ela dixo: no, eso es del tiempo de los rojos.
El tiempo de los rojos, claro. En Galicia, isto está moi estudado tamén polos etnógrafos clásicos, o paisano ten unha visión cíclica de distintas razas que viñeron por Galicia ata que chegou o apóstolo Santiago e mandou parar, non? Pois eso, estaban os mouros, os carlistas, os faciosos, os franceses, non? E dicir, depois xa por contaminación pues, os celtas, os fenicios, bueno, este tipo de cuestións. Bueno, pois aí entran tamén os fuxidos, non? E é impresionante como hai unha transposición nestas paisaxes imaginarias de como, por exemplo, o espazo ocupado polos mouros despois era ocupado tamén polos propios fuxidos, non? E o que aconteceu, por exemplo, coa cidade da Selva. A cidade da Selva en Casallo considerábase que era algo realmente mítico, precisamente dese tempo dos roxos, como chaman aí na zona de Valdeorras, non? Pois tivo que ir o equipo de Carlos Tejerizo, este é un libro que acaba de sair, Cidade da Selva, que tamén ten un documental, é o principal acampamento da resistencia armada contra o franquismo en Galicia, un dos máis importantes da Península Ibérica, e para chegar realmente á materialidade dese campamento da Cidade da Selva, non? Ou como, desde a historia contemporánea, desde a arqueoloxía, tivemos que sistematizar toda esta información, non? Obviamente non estamos falando dun tempo dos vermellos, mítico, que non existiu, no cal cabe a mistura de eso campo abonado, evidentemente, por revisionismo e negacionismo, senón que a partir dunha práctica científica resituar desde unha práctica situada ese pasado, porque o franquismo que tentou precisamente foi borrar todo ese pasado, non? Esta é unha fotografía de Gervasio Sánchez, un dos grandes fotoxornalistas españois, de cando a guerra de Bosnia, unha fotografía da biblioteca de Sarajevo que foi destruída polos serbios, e il escribiu este texto nunha exposición itinerante na que dio o seguinte: bueno, la guerra de Bosnia es parte incuestionable de mi vida profesional y personal. Es raro el día que mi memoria no se detenga en aquel conflicto. Sigo soñando con los bombardeos continuos y viendo el miedo en los rostros de sus habitantes, etc. Allí aprendí que la guerra no se puede contar. Por mucho que apures el bolígrafo, agudices el ingenio, encuadres la realidad, nunca conseguirás que el lector conciba la verdad de un conflicto armado. El horror es inimaginable para quien lo ha vivido. Para quien no lo ha vivido, perdón. Falta ahí un... 250.000 bosnios fueron asesinados, desaparecidos e tal. Bueno, o que demostra a arqueoloxía é que a guerra sí se pode contar, non? Inda que non a viviras, non? E a arqueoloxía desmonta moitos dos tópicos ou da ontoloxía que manexamos nós, por exemplo, non? Este, por exemplo, é un temporizador dunha peza de artillería, e o que amosa a arqueoloxía é que o que consideraba a ilustración de presente, pasado, futuro, unha visión unilineal da historia, pois realmente non é certo. A historia está chea de rupturas, de continuidades, de voltas, reviravoltas, non? Como os nosos paisanos pensaban que era o pasado remoto, non? Cíclico. É impresionante como baixo terra esa linealidade ráchase de maneira brutal. Por exemplo, nós excavamos unha posición franquista en Gamárades, na fronte de Guadalajara, no ano 2010. En esas camadas de memoria, nese espazo, apareceu-nos unha moeda de Napoleón III, francesa, unha moeda da Primeira República Española, outra moeda de Felipe IV e un medallón duns voluntarios da guerra contra o francés do primeiro batallón de voluntarios de Madrid, non? Todo formando parte do mesmo estrato, non? É dicir, isto é bastante rompedor, non? Coa historia que estudamos nas facultades, non? Pero que excavar, facer público ese pasado, ou visibilizar, como dicía eu, ese pasado soterrado no presente é unha arma moi potente, non? Cando estábamos excavando aquí na Alcarria, en Guadalajara, no ano 2014, foi cando comezou o conflito do Donbass, Ucrania Oriental, plena guerra estamos agora, pero de aquellos polvos vienen estos lodos. Entón, o que era impresionante é como en outubro de 2014 os diarios facíanse eco, non, deses combates no Donbass, e nós encontrábamos baixo terra a munición que a Unión Soviética enviara os republicanos empregaban un fusil que era o Mosin Nagant, que era sobre todo soviético, e esta munición no culot dos casquillos hai moita información, podemos estudiar arqueolóxicamente, e todas viñan de fábricas de Donetsk e de Lugansk, no ano 36, 37. É dicir, como o pasado volvía ao presente e reactivaba, polo menos no debate, o que estaba acontecendo en Europa naquel mesmo momento. Este é un exemplo magnífico de reactivación material do pasado. É dicir, como combatentes prorrusos entran nun museo da Segunda Guerra Mundial, apañan o tanque soviético do ano 45 e tunéano e directamente á fronte.
É dicir, o meu avó, cando lle preguntaba sobre a guerra, me dicía, bueno, calao que ainda van volver, non? Como que os fascistas ainda van volver, pois, neso andan, non? Pero para que pensades como, non, isto é un pasado morto. Non, o pasado reactívase, e iso é unha das ameazas que temos que ter en conta. Ou, por exemplo, que tamén, cando estábamos en Guadalajara, esa parte da fronte republicana foi defendida por cataláns, sobre todo. Cataláns que exixiron, dentro do Exército Popular, levar uns pins identificativos como que eran de Cataluña. E eses pins saían baixo terra. E saían xusto no máis duro do procés catalán. De feito, cando fomos presentar isto a televisión local de Guadalajara, a parte esta de Cataluña, borrárona. Para que vexades o poder que ten sacar estas historias agochadas, o que nos están amosando é que, obviamente, a historia recente deste país ainda non está ben pechada, é unha historia conflictiva, non? E son conflictos que tamén atopamos soterrados baixo terra. Ou como realmente nas frontes de guerra, sobre todo no ámbito republicano, xa moi avanzada a guerra, vivían en condicións que era unha volta ao pasado. É dicir, eu teño escavado casas castrexas en castros de Galicia con beirán de calidade de vida e confort que este hospital republicano, por exemplo, no cal, isto podía ser unha casa nunha atalaya ibérica de Alicante, con lareiras, con solos de terra batida. É dicir, é unha volta ao pasado. A práctica da reciclaxe, como veremos despois tamén en Cuelgamuros, en outros sitios, ou en sitios que excavamos da guerrilla, amósanos que foi unha volta ao pasado. E realmente o franquismo foi eso. Foi unha volta ao pasado, foi facer edificios como en estilo neorreriano, foi non recuperar os índices económicos do 36 até o ano 56, foi volver o nacionalcatolicismo, foi unha volta ao pasado que é o único programa político que ten o partido Sega, Vox e todos estes fascistas na actualidade, non? Ou como supuso unha creba, non, da orde social. Aquí temos, por exemplo, plasma sanguíneo que na preguerra as familias burguesas de Cataluña empregaban para o reforzo dos seus pequenos, e como acaban neste hospital republicano para evitar os bombardeos, pois atendendo a esas vítimas. Bueno, a arqueoloxía, como digo, non é nada máis nihilista que isto. Isto é unha fosa na fronte de guerra na Alcarria, unha ofensiva republicana. Aí vemos unha morea de osos que se corresponden con dous individuos, e un deles é un rapaz duns 20 anos, que non tivo tempo a nada. É dicir, sacou a cabeza, chegoulle un pepinazo xa dun tanque ruso, morreu no acto. De feito está totalmente equipado porque non lle deu tempo nin de armar o fusil. E, bueno, de feito aquí no pescozo ten un anaco de metralla que lle atravesou o pescozo. Obviamente, este rapaz, bueno, tiña unha chapa da falanxe de Valladolid, non sabemos se era un fascista entusiasta, foi mobilizado obrigado, pero, bueno, desde logo o que nos amosa é que un rapaz de 20 anos non tiña que morrer así nen estar aí, non? É dicir, isto é o poder crítico tamén da arqueoloxía. Isto non é idealizar a guerra, non? A guerra é unha putada enorme. E do que se trata é de como a arqueoloxía precisamente fai visible o que realmente é o propio conflito, non? E o nihilismo é un produto histórico social que arrastra consigo tamén a carga das memorias erróneas, da imposibilidade da lembranza ou a omisión dos fracasos. E aquí, curiosamente, cando me chamaron para esta charla, curiosamente eu fixen parte nos últimos anos dun proxecto que se chama Fracaso. Cando yo contei a un colega meu vasco, Carpin, díxome, han fichado al mejor, non? Como de investigador fracasado, non? E é un proxecto interesante que reúne a moitísimas entidades investigadoras, tanto europeas como latinoamericanas, e o que tenta é revertir precisamente as narrativas sobre o fracaso, que é algo que lle gusta moito a Trump, non? Esa visión do loser, non? En Estados Unidos, ou eres emprendedor, ou presumen moito de solamente arruinado 3 veces e saín adiante. Dicir, esa perspectiva do fracaso, non? Que manexa tanto o mundo neoliberal, ou o suicidio, por exemplo, conceptualizado como un fracaso, non como unha lección. Bueno, pois é un proxecto, digamos, interdisciplinar bastante, eu creo que bastante interesante, e que nos sitúa tamén un pouco nas lindeiras do nihilismo, non? A dinámica entre a inclusión e o fracaso de integración non é só un problema social chave do noso presente, senón que presenta profundas raigames históricas e filosóficas. Nas sociedades contemporáneas encontramos discursos sobre o fracaso en diferentes lugares, desde aqueles vencellados con prendemento individual até programas destinados a minimizar o fracaso das economías regionais fronte a outras áreas máis extensas e máis poboadas, pasando por ideas sobre o liderado internacional. Non obstante, os achegamentos cuantitativos ao desenvolvemento e a integración
deben complementarse con unha conciencia crítica sobre as consecuencias de etiquetar como fracasados, claro, isto é moi potente, non? Certos grupos, individuos ou incluso nacións usado en ocasións como un sinónimo encuberto no discurso eurocéntrico ou racista. Non? A inclusión e integración nas distintas institucións sociais son retos que exixen unha reavaliación dos criterios usados para identificar o fracaso. Compre, ao mesmo tempo, promover un entendemento claro da natureza provisional do fracaso e das posibilidades de revertilo e cuestionalo. Esta reversión é tanto un feito real como un resultado dos cambios nas concepcións sociais do éxito, o gusto ou o benestar. Se ven o fracaso nunha categoría pesada e paralizante, un conceito elaborado para perpetuar a dominación colonial e estimular a desigualdade, disciplinas tais como a psicología positiva, a enxeñería, a filosofía ou a arqueoloxía teñen, sen embargo, identificado varios aspectos e efeitos positivos do fracaso e a recuperación. E eu creo que esta é unha das ideas chaves destas jornadas precisamente de como convertir tamén o nihilismo nunha oportunidade. Non? E foi como a pandemia. A pandemia convertiuse nunha oportunidade, paradóxicamente, para as nosas comunidades rurais. O Colexio da Pobre Brellón mantense, primeiro pola inmigración e segundo por parellas da miña idade que fillas de migrantes en Barcelona e Madrid que decidiron voltar cos seus pequenos ou montar negocios ou asentarse, empadronarse. Bueno, pues, curiosamente unha pandemia xerou iso, un exemplo que poño. Bueno, pues eu neste proxecto fui a Argentina precisamente a estudar os brigadistas internacionais argentinos que loitaron pola República e tamén os emigrantes galegos. Sabedes que o sentimento de fracaso do indiano que volvía sen un can era demoledor, non? Pero despois é moi interesante tamén como os propios brigadistas internacionais, despois nas súas memorias e nas súas vidas, houve moitos suicidios, houve moito problemas, desordes mentais, ese sentimento de fracaso que tiveron. Moitos exiliados republicanos españoles nunca se adaptaron á nova realidade. E dicen, bueno, pois aí hai un eido de estudo moi interesante. Eu creo que un dos exemplos maravillosos é o do señor Afranio. O señor Afranio, que escribiu as súas memorias nos anos 70 de como me respeito, das gadupas da morte, que acabou sendo o último presidente do Consello da Galiza e que acabou case no escenario tirándose o tranvía en Bos Aires. Suicidouse a fins dos 70, cando o lendacario vasco era recibido en loor de multitudes, loubor de multitudes, ou Terradellas chegaba dicindo ya soca aquí, pois o representante, digamos, do goberno galego no exilio se suicidaba en Buenos Aires. Bueno, pois creo que son casos bastante extremos. E depois fomos a Brasil a estudar un caso espectacular que é un auténtico delirio, é unha auténtica distopía, levada a cabo por Henry Ford, un grande capitalista mundial no primeiro terzo do século XX. Bueno, aquí estamos Falquilleo aí na fronteira con Sudán, vemos un Ford T, que era un dos coches construídos nas cadeas de produción das fábricas de Ford. Foi un exemplo da primeira globalización, desta segunda revolución industrial, da creación dos mercados globais, do colonialismo, da primeira vaga opresora colonial ao servizo da plutocracia, etcétera, etcétera. E é impresionante como a Ford é un grande símbolo deste espallamento industrial capitalista que ten moito que ver coas políticas de Roosevelt de facer autoestradas, de mellorar as condicións das viaturas, da circulación, e é cando a Firestone, por exemplo, se xunta con Ford e producen en masa, digamos, estes elementos para esa clase media emerxente. O que é alucinante é que a primeira fábrica establecese en España en Basauri, no ano 34, e 3 anos despois temos a milicianos republicanos pasando esas noites de inverno brutais na fronte norte, reutilizando os neumáticos da Firestone para facerse alpargatas, non? É dicir, é un pouco esta bricolaxe, este sincretismo de como outro mundo era posible. E realmente temos esa idea de que foi unha loita entre irmãos, que algo mesánico, unha tolemia colectiva. Non, na fronte había xente que estaba loitando por modelos diferentes de sociedade moi politizados. E fomos a Forlandia. Forlandia é a cidade que montou Ford no Pará, nun afluente do Amazonas, o Tapajós. Isto está perto de Iquitos, ahora que se fala moito de Vargas Llosa, esa maravilla que Pantaleón e las visitadoras está ambientada en Iquitos, na parte peruana, que é onde estaba tamén o Alfonso Graña, o emperador dos Íbaros, ese veciño noso do Paraño. Bueno, pois isto é unha zona na cal Ford non quería intermediarios, entón quería producir o caucho directamente para os neumáticos dos seus coches que facía ali en Michigan.
E entón construiu unha cidade no medio da selva. Por suposto, era moi trumpista, no sentido de que para ele a ciencia, os científicos, non foi nin xeógrafos, nin edafólogos, nin biólogos, il só confiaba na súa intuición de emprendedor yanqui. E claro, aquel proxecto foi un auténtico desastre, non? É dicir, cousas poucas máis nihilistas hai que o cemiterio de Forlandia, non? O cemiterio de Forlandia, aí viñeron, houbo galegos tamén traballando ali, sobre todo xente miserenta e pobre da zona oriental do estado do Pará. Ford era un protestante, prohibiu o alcohol, a dieta era únicamente a base de alimentos estadounidenses, houbo, de feito, unha sublevación, os quebrapanelas, que o seu lema de guerra era abaixo os espinofres, os espinofres as espinacas. Todo isto de Popeye, sabe, os spots publicitarios des anos 30, que ao final era mentira, porque non tiña ferro as espinacas. Eso foi un erro dunha traducción do alemán, dunha cantidade aí, bueno, pero ao final os brasileiros se rebelaron, non? E é curioso porque había unha illa na cal, claro, a xente, onde hai poder hai resistencia, non? E a xente montou un universo paralelo nunha illa no río Tapasós, que é maravillosa, onde había prostíbulos, alcohol e todo, que era a illa da fantasía, non? Que de feito nun futuro queremos aí excavar. Bueno, isto foi un auténtico desastre, é dicir, bueno, deforestaron con o que fixeron os yanquis despois con napalm, esas prácticas aniquiladoras en Vietnam xa o probaron aquí nos anos 20, deforestaron, foi a maior catástrofe ecolóxica en décadas no Amazonas, e empezaron a morrer operarios, pois eso, por golpes de calor, picaduras de alimañas, enfermidades. Bueno, entón o cemiterio é espectacular e foi enchendo paseniñamente de todas estas vítimas do capitalismo asoballador, e mesmo, claro, os americanos non morrían ali, pero non querían quedar ali, mandábanos de volta, e este é o famoso caixón dos americanos, o féretro, que ficou ali. Bueno, é unha cidade delirante, como digo, parece unha película de Mad Max, e é un gran exemplo precisamente dese concepto do fracaso da modernidade, non? Que na longa duración nos chegamos á conclusión de que non fracasou tanto, porque o modelo establecido polo Fordismo nos anos 20 é o vixente, sobre todo despois do andazo de Bolsonaro, na actualidade. Este é o Porto, por aquí se evacúan todas as madeiras nobres, todo o exterminio que está acontecendo a día de hoxe coas comunidades amazónicas, todos os recursos, todo isto vai directamente para China, non? É dicir, ese modelo depredador extractivista do plantacioceno, non? Que algúns colegas chaman, pois nos podémoslo ver perfectamente aí, non? Bueno, despois destas consideracións así sobre arqueoloxía, estas relacións co nihilismo, algúns proxectos nos quais quero amosar precisamente o papel que nos xogamos en todo isto, imos ao ámbito xa das exhumacións, non? O meu colega Alfredo González Rubal plantexou no Diario Público hai un par de anos isto, dicía: los cementerios constituyen la mejor forma de destruir pruebas. Enterrar en el cementerio garantiza que los muertos acabarán sellados por otros muertos. Los represaliados mezclados con indigentes y suicidas. Las fosas deshechas o desfiguradas. Quienes excavan hoy estas fosas endiveladas lo saben bien. Las conectas son memoria de la violencia política en la guerra, pero para entender la verdadera naturaleza nihilista de la represión franquista también hay que buscar en los cementerios, ¿no? Nos na Pobra Borllón, no sur da provincia de Lugo, pois levamos uns anos facendo este tipo de intervencións que daquela non contaban con ningún tipo de apoio político. Nos vendíamos camisetas nas feiras, viño da Ribeira Sacra, non, para pagar a pala mecánica, para pagar as probas de ADN. É dicir, así é como o movimento memorialístico funcionou en Galicia até que, ao menos desde o Estado central, hai unha política pública de memoria. Nada disto existe na Xunta de Galicia, na actualidade. A Xunta de Galicia, porque veñen as axudas de Madrid a través dos concellos, só faltaría incluso que puxeran problemas, non? Pero bueno, o fraguismo está aquí imperante. Feijóo, unha das primeiras cousas que fixo cando chegou á Xunta foi cambiarlle, non, o nome á illa de San Simón, non? De Illa da Memoria a Illa do Pensamento. Isto xa o dice todo, non? Ben, pois o interesante destas investigacións, de feito agora en xuño imos sacar unha monografía en positiva sobre Ganovo, a escritora, poeta, historiadora tamén da Pobra, bueno, un libro editado por ela por min, sobre a represión na Pobra de Borllón, bueno, sobre todo
o apoio popular á guerrilla antifranquista nos anos 40 e 50. E, bueno, é un estudo micro que amosa moi ben todas estas dinámicas, de como foi un proxecto exterminador perfectamente planificado. As tropas sublevadas chegan desde Lugo a Monforte e son os mandos militares os que organizan perfectamente a represión no mes de agosto e setembro. Son mandos militares os que firman as ordes, empregan a grupos paramilitares, sobre todo de falanxistas, como pode ser a Escuadra Negra de Iresalva. Un dos grupos paramilitares, a Guardia Cívica de Lisquibén, tampouco se quedaba corta, pero estes tipos eran tan animais que foron incluso represaliados polas propias autoridades sublevadas, porque no ano 37 tomaron partido nunha loita entre os falanxistas na provincia de Lugo, e mataron a un dos candidatos, e foron asustizados a garrote vil. O Chaquetón de Iresalva e outro líder desta xente que cruzaron xa todos os límites, incluso permitidos polos vitimarios e os propios perpetradores. E é impresionante como o franquismo elaborou esa xustiza ao revés, é dicir, a xente pensa que os homes, as mulleres, os nenos que están aí nas cunetas, que non hai ningún tipo de documentación. Que va, todo o contrario. E aquí as novas autoridades o que procuraron foi manter a formalidade do Estado liberal. Entón temos, desde o levantamento, a notificación ao Partido Social de Quiroga do secretario do Concello, que xa dan uns primeiros datos aí, o levantamento do cadáver, a autopsia, a orde para ser soterrado no adro do cemiterio máis cercano, incluso croquis coa ubicación exacta da fosa. É dicir, toda esa literatura gris existe. E nos chegamos aos cemiterios se encuentra a 3 metros del muro norte del adrio al lado de unha columna, non sei que, todo eso existe. Pero é que incluso existen declaracións e denuncias das viúvas, por exemplo, a viúva dun dos irmáns García Moral de Montefurado explicita: viñeron a por aí os falanxistas de Montefurado, Perico, Zunato, Zunano e Mengano. Depois ábrese unha investigación, entón piden a falanxe local de Quiroga, a ver, ordes de servicio de quen saiu aquela noite. O sea, todo un paripé que finalmente, en xaneiro, febrero 37, sempre son sobreseídas esas causas, polo alto mando militar de Lugo. Pero faise todo ese paripé, e iso é impresionante. Hai outro testemunho da viúva de Odilo Rodríguez, Odilo Abramo, que era mestre en Vilachá, agrarista de Tomiño. Pues foron paseados na mesma noite nunha saca nocturna, eran enviados aos Escolapios, o Colexio do Cardeal de Monforte de Lemos, por onde a clase alta galega media enviaba os seus fillos durante moitas décadas ali a formarse. Foi prisión habilitada precisamente neses anos, nese verao do ano 36, e, estaba todo perfectamente organizado. Por exemplo, Abramo e Odilo e un descoñecido foron asesinados na estrada de Quiroga, ao lado da vía do tren, que estaba militarizada, estaban os gardas civís, hai uns gardas civís que dan notificación de asesinato. Parece que foron elementos armados, porque aparece Mauser, casquillos, é dicir, hai toda unha investigación. Outro asesinato, por exemplo, en Sá, tamén un dos testemunhos di, viñeron aquí os falanxistas de Iresalva, petaronme na porta para decirlle onde era o camiño a Covadelas, porque ali estaba refuxiado o Inverno, que era un anarquista, e dan os nomes e apelidos da xente. E despois, nestas comunidades rurais, todo o mundo sabe quen matou e deixou de matar. E ainda así, a día de hoxe, é complexo. Entón, neste libro colectivo que imos sacar, aparecen os nomes dos vitimarios e dos perpetradores, e aquí hai xente que xa sufriu, supoño que acabaremos todos no xulgado, obviamente, de novo, pero, estamos no ano 2025. Isto é interesante como foi unha política perfectamente destinada a desmantelar os símbolos da República, é dicir, todos os mestres foron represaliados, a corporación municipal inteira que organizou a defensa, ali recórdase moito o tema dos choplos, que se puxeron chopos nas estradas para evitar o avance das tropas, como se requisaron armas. O alcalde Reboiro organizou a defensa, foi detido e fusilado despois no 38 en Lugo, en Consello de Guerra, nun acto exemplarizante. Pero o resto, todos os líderes do Partido Radical Agrario Gallego, que era un partido autonomista de centro, xente de orde, pero en autonomistas republicanos, foron asasinados todos os líderes locais, e, por suposto, foi unha represión de clase tamén. Moitísimos operarios, artesáns e ata traballadores portugueses que traballaban nos aserradoiros foron asasinados. E foi unha práctica perfectamente definida
desde Monforte de Lemos polas autoridades militares. A primeira sumación que se fixo aquí foi no ano 2010-11 en Remesar pola Asociación de Recuperación da Memoria Histórica no ano 2010, despois da lei de memoria histórica, a primeira lei de 2007, para que vexades un pouco o que costou superar eses tabús. Aquí en Santiago de Castroncelos viñemos, foi a segunda intentona para recuperar os irmãos García Moral que foron apresados en Montefurado, deronlles a unha malleira en San Clodio, e en San Clodio metéronos nun tren e leváronos a Pobra de Brollón, fixeronlle sair na Pobra de Brollón andando e matáronos nun souto. Hai toda unha serie de árbores antifascistas, que chamamos nós, onde foi asesinada esta xente. O pequeniño de Incio, por exemplo, ainda se conserva o Castiñeiro, que o seu sobrinho exiliado en México lle puso ali unha placa moi bonita. O inverno tamén, alguén pon flores, pintou unha cruz no Carballo do Xeso, onde foi tamén asasinado. É dicir, hai toda unha paisaxe ausente que se está facendo presente, que é marcada como lugares de memoria pola propia comunidade, non obviamente polo Estado. E a sumación de Santiago de Castroncelos é interesante porque obviamente a Televisión de Galicia non apareceu por ali, pero curiosamente apareceu a HBO, unha das grandes produtoras estadounidenses que estaba facendo unha reportaxe sobre a represión. Apareceu a Ana Pastor de La Sexta, que daquela tiña un programa de efemérides. Entón, como no ano 2000 foi a primeira exhumación con métodos científicos en España en Priaranzo do Bierzo, pois, bueno, para, digamos, ambientalo, pois, desplazou o seu equipo a exhumación no ano 2018, non? Pero, obviamente, ningún medio galego apareceu por aquí. E aí temos a Pepe Ogando, que lle prometera a súa abuela atopar, digamos, os restos dos irmãos García Moral. Era a segunda intentona que facíamos, pero un cura louco, nos anos 50, decidiu desmochar a igrexa románica e facer unha nova, que incluso está mal orientada, non está orientada a ábside cara ao leste. Bueno, pois finalmente os García Moral ficaron por baixo do actual altar maior da igrexa de Castroncelos e a fosa foi destruída. Pero, bueno, o que é a historia? Na primeira tentativa no ano 2016, cando se procuraba os García Moral, apareceron outras dúas víctimas, que non eran eles, que eran dous concelleiros socialistas, un sastre e un tratante de gando, que eran concelleiros socialistas en Monforte, que se refuxeron en vivendas e un chivatazo fixo que os falanxistas deran coa cobillo no ano 38 e foron asesinados e sepultados aí en Castroncelos. Olga Novo, a famosa escritora Premio Nacional de Poesía, é daqui de Castroncelos. Como a min foi monaguilla, e lía os domingos nese altar, e nunca soubo, ata que chegaron estes anos 2016, que aí abaixo había dous irmãos soterrados baixo o altar. No ano 2018, para que vexades ainda o medo que estaba implantado aquí, houve dúas persoas moi maiores que non quixeron ir á exhumación, pero sí que nos deixaron ir a entrevistalos a súa vivenda. E é impresionante. Ramón, con 92 anos, choraba, porque il viu como un veciño levaba no carro de bois. A imaxe do carro de bois cos cadáveres é algo que ficou no imaginario colectivo. Podemos falar, por exemplo, do Nécoras. O Nécoras era un anarquista de Santiago de Compostela que estivera en Argentina e era super anticlerical. Entón, na República, cando chegaba o Antroido, tipo, iba vestido de monxa, con un crucifixo xigante, bueno, claro, chegou o golpe de Estado e refuxouse precisamente nas ruínas do Castelo da Rocha Forte. Foi apañado polos falanxistas e foi exhibido, digamos, o cadáver por todo Santiago de Compostela nun carro de bois. O mesmo carro no cal os falanxistas roubaron a biblioteca do Seminario de Estudos Galegos, cando gran desmoche, no ano 36. Bueno, pois, para que vexades como ainda o medo, obviamente, había xente en Castroncelos que estaba en contra. De feito, houve unhas señoras que nos botaban a culpa a nós, saiu unha fenda, unha grieta na igrexa, nos botaban a culpa a nós de que escarallamos a igrexa por o emprego de maquinaria pesada. O sea, para que vexades como era bastante turbulento eso de que non, es que divide a la comunidade. Bueno, pues certamente, eso é algo que os alcaldes e as alcaldesas neste país, calquera alcalde e alcaldesa sabe que se apoia a memoria histórica vai ter consecuencias electorais negativas. Isto sabe todo o mundo, non? Por eso explica tamén algunha circunstancia. Pero, bueno,
volvemos ao concepto de fracaso. Fracásase, non, nunca se fracasa nunha sumación. O mero feito de facer pública esta historia, de que agrome, aquí temos, por exemplo, algo novo co unha das primeiras actividades que se fixo con alumnado de ensino secundario do Instituto da Pinguela de Monforte de Lemos, precisamente explicando o que foi esta exhumación, ou como nos mesmos somos partícipes do propio proceso de memorialización. A medida que se fai a investigación científica, aquí vedes como estamos procurando outra ubicación para atopar os irmãos García Moral ao lado dun monolito memorialístico que se estableceu ali había 2 anos, no ano 2016. Non? É dicir, como é unha arqueoloxía de urxencia na cal veciñanza, unha parte da veciñanza ou incluso, sobre todo, voluntarios da memoria, científicos, bueno, distintos agentes sociais, estamos aí traballando contra o tempo, non? Na procura desta xente. Non? Este é o caso do inverno, como digo, na parroquia de Sá. Este é un caso bastante conflictivo porque a parroquia de Sá foi onde, na Pobra Brollón, houve máis falanxistas. Non? Bueno, con as historias terribles. Bueno, aí temos o inverno. Esta muller que vedes aquí é a súa neta. A familia finalmente emigrou a Nova York. De feito, o cuñado do inverno quixo que o seu cuñado fose nunha caixa, que non fose como unha alimaña. Isto é moi importante no mundo simbólico na ética comunitaria. O piloto, o último guerrillero abatido en España no ano 65, en San Fiz de Asma, soterraronos en caixa. De feito, había un veciño que nos dicía, bueno, se chega a estar o cura que era un home bo, tería ido na caixa. Non? Bueno, pois o seu cuñado quixo, fixolle unha caixa, o día seguinte foi asesinado tamén polos falanxistas. No caso de Odilo Rodríguez, que era carpinteiro, un amigo seu tamén quixo facerlle unha caixa, e de feito, na documentación, dice que Odilo está soterrado na fosa nunha caixa. Ben, pois o seu amigo o día seguinte lle queimaron a casa e tivo que emigrar a Argentina. De feito, volveu nos anos 80, lle chaman o argentino, e o seu neto dixo unha vez claramente, no, a tu abuelo lo mataron los fascistas de aquí, sabes? O sea, decir, o argentino 40 anos despois. Bueno, pois para que vexades un pouco como é unha práctica totalmente de aniquilación nihilista, non? De exterminio do outro e de deshumanización do outro. Non? A neta Isabel Mao pediu axuda a RMH porque obviamente o Estado non quería saber nada da súa demanda. Bueno, pois no ano 2018 recibiu chamadas telefónicas e ameazas de veciños de Irisalba, porque o inverno era de Irisalba, que era de onde eran os líderes desta partida de paramilitares, deste somatén, ¿no? tan cruel e tan brutal. ¿No? Bueno, o interesante disto, xa vos digo que era un sitio moi difícil. O primeiro que fixemos foi no local social unha reunión coa veciñanza para explicar o que íbamos facer. Apareceu pouca xente. Isto que decía Manolo Rivas do mundo rural galego, ¿no? Que tú pensas que estás só, pero todo o mundo te está vendo, é un territorio comanche, ¿no? Tú pensas que estás só, pero todo Dios te está vendo e sabe perfectamente o que estás facendo, ¿no? Claro, para montar isto tens que pedir permiso de Higiene, a Xunta de Galicia, a Sanidade, tens que pedir permiso a Patrimonio, tens que pedir permiso ao Obispado. E isto foi moi curioso porque o Obispado enviou unha autorización que remataba dicindo algo así como que, bueno, autorizamos esto siempre y cuando se garantice la buena sintonía y convivencia entre los vecinos, ¿no? E apareceu o cura para ver quen era eu, ¿no? Entón, claro, case que lle poño a foto que lle puse, mira, eu veño de familia de curas, tranquilo, que aquí non pasa nada, ¿no? Pero veu a certificar a ver que estábamos facendo ali. Bueno, agora a cousa normalizouse quizás un chisco máis, pero daquela este era o ambiente. Bueno, pois ao final, o interesante disto, por iso digo que é unha práctica forense, é unha práctica arqueolóxica, terapéutica, e que o mero feito de estar ali empeza a producirte unha serie de escenografías, de performance, de xente que non falaba, pero que finalmente sí que se decide a falar. E o máis bonito, o máis tráxico de todo isto é que finalmente a fosa do inverno foi destruída por estes nichos precisamente polo nicho dunha familia de fascistas da zona que colaboraron no seu asesinato, ¿no? É dicir, pero, bueno, un dos descendentes díxonos que cando abriron o nicho, cando fixeron a burata pro nicho, apareceran uns huesos que apartaran, e de feito que están metidos digamos, dentro do nicho, apartados nunha bolsa. Pasados uns meses veu
este señor, por unha serie de contactos persoais, dixo, mira, dille a neta do inverno que se precisa abrimos o nicho e damos gesto se pode facer algún tipo de proba ou tal. É dicir, por iso falo de certa terapia, é dicir, xa a parroquia xa ten esa mancha, non? Deses falanxistas que fixeron o mal, e, bueno, pois unha maneira tamén de, no presente, pois de tentar recuperar esa dignidade colectiva, non? Aquí estamos aquí na parroquia de Manolo Allán, en Fornelas, tamén a rente de Cereixa, é outro modelo precisamente do modelo extractivista, depredador, bueno, podemos falar de altri, podemos falar de celulosa, podemos falar do que queráis. Este é o modelo dese plantacioceno que vimos na selva amazónica, pero que estamos vendo en Galicia. Este é un círculo, é un monumento megalítico do 2800 antes de Cristo, antes da nosa era, na parroquia de Fornelas, e aí, bueno, pues a través da colaboración veciñal levamos a cabo proxectos arqueolóxicos convencionais, tradicionais, bueno, moi propios da arqueoloxía comunitaria, pero tamén levamos a cabo unha tentativa de sumación de Gervasio Sánchez, que era un socialista de San Clodio de Quiroga, que foi aquí asasinado. E aquí volvo o que comentaba ao principio. Lourenzo Fernández Prieto e toda esta xente que ahora está traballando tamén en sumacións en Galicia, Lourenzo nunhas jornadas de esquecemento que houve aquí hai uns meses en Pontevedra, el vía claramente que hai unha estrategia consciente por parte dos perpetradores de ubicar estas fosas nos ados dos cementerios para que, como dicía eu antes, o tempo fixera o seu traballo. E isto é o que acontece precisamente no mundo rural galego. Non temos grandes fosas, enormes fosas, bueno, no Furriolo, en algunhas zonas sí, pero non ten nada que ver con o centro-sur da península. E vemos aquí, por exemplo, como o Bo de Fornelas, vemos o cemiterio prácticamente ermo de nichos no ano 56 e vemos como, obviamente, a comunidade de mortos neste baldeiro demográfico que Galicia vai gañando terreo a comunidade dos vivos, non? E isto foi o que aconteceu coa fosa de Gervasio, non? Aí vedes unhas marcas de cemento. Un indiano que veu de Cuba a fins dos anos 40 decidiu construir o seu enterramento con novos materiais, con cemento, e destruíron a fosa onde estaba Gervasio. Pero o interesante do proceso foi como todo o mundo empezou a falar do que ali acontecera en setembro do ano 36. Non? Un veciño que fora mocear a Ixón, viu luces por ali, cerca do Decimal. O Decimal era o mollón da estrada a Nadela. Bueno, meteuse ali detrás dunhos setos e viu todo o que acontecera ali. Non? Viñan nun forté, estes coches con manivela, e Gervasio, que era un tipo fornido, desembarazouse dun dos falanxistas, e o condutor, que era veciño, colleu a manivela do vehículo e por trás deulle un hostiazo na cabeza e aí rematou todo. Pero isto é Vox Populi, isto conocía o todo o mundo, pero empezou a sair públicamente cando nos estábamos ali facendo as excavacións coa propia ARMH. No? O interesante foi que veu María José, a neta, veu de Madrid, a neta de Gervasio. Aquí temos o Costa, temos a Pepe, pero o propio Manolo tamén estivo ali. Era impresionante como a veciñanza colaborou con María José, levaron o lameiro da Bernarda onde apareceu a exhibición dos cadáveres que vos comentaba, no? do seu avó, e é un sitio alucinante no cal podemos ver esta doble dinámica. No? Aí está a ubicación onde estaba a fosa de Gervasio, e esa diferencia entre un republicano socialista totalmente deshumanizado, non? E a rente vedes un grande mausoleo, que é a tumba máis tocha que hai no cemiterio. Esa tumba é do médico local, don Jaime, que foi alcalde franquista despois, e don Jaime, que era médico, negoulle axuda a Manuel Díaz, o pequeniño do Incio, médico republicano, moi boa xente, deputado provincial, negoulle axuda e finalmente o pequeniño do Incio foi arrestado pola Escuadra Negra de Eresalva, atado á clina dun cabalo e levado desde La Llosa ata a Cruz do Incio, maltratado e asesinado, e o seu corpo quedou nunha cuneta. Nos anos 80 a familia iba a haber unha ampliación da estrada e a familia se puso en contacto co alcalde pedíndolle que lle deixaran quitar, e o alcalde dixo que os mortos había que deixalos en paz. Que este é un argumentario moi propio dos señoros fachas. Nós temos un proxecto tamén sobre a arqueoloxía da prostitución en Galicia, Carlos Otero e máis eu, e estes señoros fachas manexan o mesmo argumento contra a memoria histórica e contra esta arqueoloxía da prostitución. E un soltou unha frase lapidaria, dice: a las putas e a los muertos hai que dejarlos en paz. ¿No?
Isto foi nos anos 80, non? E foi destruída a fosa do pequeniño do Incio. O interesante é que a casa de Don Jaime, que de feito tiña moi mala prensa, o meu, por exemplo, xente que era ferida na fronte, que podía ficar máis tempo de repouso na casa, no? Il de seguido firmaba para que os volveran a mobilizar. Bueno, pois curiosamente entramos na súa casa que a comprou un colega hai tempo, e cando cheguei ao despacho de Don Jaime eu fiquei pampo porque no armario estaba todo plagado de símbolos masónicos, non? É dicir, probablemente o medo libre e probablemente il tamén fixo méritos, e que méritos, pero aí tedes a diferencia entre o mausoleo do alcalde franquista e a fosa. Eu creo que é unha estampa bastante nihilista neste sentido, pero sempre hai esperanza, non? Aquí temos, por exemplo, os rapaces do campo de traballo internacional do proxecto do Castro de San Lourenzo, atendendo as explicacións, sabedes, en época de pandemia, nesas condicións nas que, como digo, estaba instalado ese sentimento de ruína, pois como finalmente son eles os encargados de restituir os terreos e de sementar céspede, ao do que se trata de poñer unha placa ali no cemiterio en recordo de Gervasio. Por iso digo que nunca é un fracaso. E o interesante é que despois, cando empezamos a facer excavacións de outros sitios arqueolóxicos, claro, xa se creou un vencello coa propia comunidade da parroquia. Isto foi unha xornada de portas abertas que fixemos na igrexa. Había unhas 150 persoas, foi realmente espectacular, onde, bueno, pues, tamén fixemos unha exposición coa sumación que fixéramos dous anos antes, non? Pero esta é a situación aínda da memoria no mundo rural galego. A raíz da nosa investigación, esta é unha tumba que está cuberta por unha lixeira no cemiterio de Barça de Lor. Fixemos unha pequena excavación. Bueno, Julio Prada foi unha vítima tamén no ano 49, a raíz dun combate coa guerrilla en Repil. 4 homes son enviados nunha carroceta e os gardas civis lévanos á zona da Labrada para que lles digan o sitio dunha cova na que se refugiaban os guerrilleiros, pero, bueno, no camiño, ao final, aplicanlle a lei de fugas, son 4 homes, e liquidan a Julio Prada e o seu primo, pero os outros dous non lles disparan, e fuxen, porque os outros dous chegaran a un acordo de cambiarse de bando, de traballar para a brigadilla, non? Entón, é unha vítima inútil, incluso. O sea, Julio Prada foi asesinado por un pacto, non? E, bueno, é bastante triste. Bueno, pois finalmente dimos con esta tumba. A xente de Barcelona recorda unha señora moi maior que viña de Montefurado todos os anos, que era a mai de Julio Prada, e desde que ela morreu, pois eso ficou nunha esquina do adro do cemiterio sobre o río Lor, un sitio realmente impresionante, pois cheo de merda, non? E de lixeira funeraria, non? É dicir, entón, fica moito traballo por diante. Podemos tirar hasta as 12:30 ou... Dime. Era mellor ir rematando. Vale. Pero se queres, logo vimos ter tempo e espazo para facer un debate, vale, e a participación das persoas. Vale, 15 minutos máis me queda así e xa... Bueno, pois rapidamente, pois este tipo de exhumacións que facemos aquí, sobre todo na Galicia rural e tamén en Portugal. Este outro proxecto sobre, digamos, os carrilanos que construíron o camiño de ferro na Galicia interior, sobre todo na montaña Ourensá. É moi interesante porque foron 3 represaliados portugueses carrilanos, Antonio Ribeiro, José María Sena e Ramiro Mateus. É moi curioso como a propia comunidade local, a Asociación de Carrilanos, aquí temos a Pepe, recuperou ese espazo do Lombo do Mar onde foron asesinados. Ese monumento foi vandalizado por os fascistas 2 anos despois, volveron a repoñer, dixeron que, bueno, que repoñerano as veces que faga falta. E, bueno, é un sitio realmente interesante porque, bueno, tamén estamos cun proxecto de arqueoloxía do Estado Novo. E tamén, como dicía, houve vítimas portuguesas, xente moi, neste caso eran anarquistas, carrilanos que foron aí asasinados, e a procura de Antonio Ribeiro, deste portugués, foi realmente espectacular, porque, bueno, estuvemos alosados ali en Campo Becerros, por veces entraban xente gritando Viva Franco, arriba España. Estou falando do ano 2022. Bueno, houve bastantes tensións mesmo dentro da propia comunidade. Cando rematábamos a investigación, unha señora decidiuse a falar e dixo: non, mira, os portugueses están enterrados no adro do cemiterio, nun sitio, porque a miña mãe me dicía, sempre me obligaba a levarlle flores aí onde estaban os portugueses. 2 deles, porque Antonio Ribeiro, finalmente, no Lombo do Marco, esta práctica
depredadora nihilista do monte galego, pois é como buscar agulla nun palleiro, non? Bueno, pois é unha maniobra perfecta de desmemoria. Hai unha serie de traballos de David Casado Neira, profesor de Socioloxía da Universidade de Vigo, que formou parte do noso equipo, no cal analiza moi ben estes tempos do bulldozer, non? O bulldozer como o que xenera esta paisaxe de desmemoria, non? E de depredación colonial do noso propio país, non? Outro proxecto interesante, bueno, estos son pinceladas que deixo aquí, por se queredes seguir despois nas redes ou porque ainda teñen percorrido, o proxecto HELP en Barrancos. Barrancos é un entrante de Portugal en Badaxoz, en Extremadura. Bueno, son portugueses que falan andaluz, fundamentalmente, é a capital do presunto do xamón ibérico ali, é o único sitio onde matan os touros, está permitido en Portugal, pero veñen os españoles matar os touros. Bueno, é un sitio liminal, extraperlo, contrabando, sitio de fronteira alucinante, e aí, pois, Portugal conta co seu particular Slinder, que é o Tenente Seixas. O Tenente Seixas desobedece a Salazar, e en setembro do 36 deixa pasar a 1.500 civis militares, hombres, millores, nenos extremeños que están fuxindo da represión de Yagüe, da columna da morte, e deixa pasalos e habilitan un campo de refugiados precisamente aquí nun latifundio que é a Ardeda de Coitadiña. Finalmente son evacuados en tren a Lisboa, métenos no Niasa, que é un buque que os leva a Tarragona, a Cataluña, e ese día Salazar racha relacións coa diplomáticas coa República Española e recoñece a Franco. Bueno, este é un traballo realmente espectacular porque é un parque natural no que a desmemoria prima, é dicir, o sitio onde estaba o exército na Ardeda de Coitadiña agora é un hotel de luxo, fanse bodas, pero ainda, bueno, atopamos incluso grafitis dos refugiados españoles no propio castelo, este é o espazo ocupado polo exército, e é moi curioso como, e volvemos ao tema de Luis Souto peripatético, ¿no? De como os netos e as netas dos refugiados andaluces extremeños marcan a paisaxe o territorio facendo a ruta que fixeron os seus avós con estas placas, pasan olímpicamente das administracións, dos estados, se hai que pedir permiso de dron, se la bufa todo, e eles están memorializando e marcando e cubrindo o baldeiro que en memoria deixaron tanto o Estado portugués como o Estado español, ¿no? E, bueno, aquí, digamos que a nosa intención é recuperar a figura da tía Xica, a tía Francisca, que axudou os refugiados cando era pequena. Este o chozo, vivían mellor os marraos que as persoas. Estamos no Alentexo, estrutura latifundista, aconsello a leitura de Levantado o Xaón de Saramago. Este era o baño das mulleres, este é unha estrutura megalítica. Bueno, pois todo isto ímonos cavar en outubro. Novamente sobre estas prácticas nihilistas, neste caso na fronte de guerra en Guadalajara, unha fosa tamén con restos humanos que atopamos na fronte de guerra onde podemos identificar, isto, bueno, sufriu o impacto dun mortero, un valero, vedese aquí, como fincou no chan e ficaron misturados todos estes restos de combatentes que o exército español e o goberno español normalmente non quere saber absolutamente nada tamén destes combatentes que morreron na primeira liña de fronte, e aquí a arqueoloxía e a práctica forense pois é importante. Nunha culler temos Elegué, dúas iniciais que non sabemos de quen é, pero son descoñecidos, son combatentes republicanos que loitaron, neste caso tamén pola liberdade, e tamén excavamos os primeiros campos de concentración que foron aquí xenerados, eran alimentados únicamente con latas de carne que proviñan de Argentina, da axuda que as comunidades galegas, moitas delas en Uruguai e Argentina, enviaron a estes combatentes. Podemos falar tamén de Aurora, o sea, para nós é fundamental recuperar estas figuras femininas. Este non é un lager alemán, este é un dos grandes campos de concentración que houve en España, en Castuera, un palincesto, hai enterramentos orientalizantes do século tartésicos do século VII, moedas romanas republicanas do avance na Lusitania, trincheras da primeira fase da Guerra Civil, o campo de concentración. Bueno, atopamos incluso evidencias da axuda que as mulleres daban aos seus seres queridos a cambio de favores sexuais e violacións por parte dos gardas do campo de concentración. Esta é unha historia moi androcéntrica, moi de homes, pois, bueno, pois a arqueoloxía permite recuperar tamén este tipo de testemunhos, e como demostramos arqueolóxicamente esas sacas nocturnas nas cais os falanxistas. Había 2 barracós onde se seleccionaba os comisarios políticos, os altos mandos, e esa xente polas noites era fusilada nas paredes do cemiterio de Castuera. E aquí temos, por exemplo, un individuo que descoñecemos a súa identidade, que era un oficial republicano. Novamente a importancia das pequenas cousas. Isto un centímetro de pluma, nin eso, estilográfica, dunha casa de Birmingham británica. E, bueno, pois aquí todos os días viña Aurora
a procurar a súa mai, muller socialista, dun líder socialista que foi asesinada e enterrada aí. Nunca lle quixeron decir onde estaba justamente enterrada e ela, cada vez que íbamos ali, se emocionaba, sobre todo cando aparecían o grafito dos lápices, porque o grafito persiste e ela sabía que lle contara que a súa mai iba da mao dun veciño que era carpinteiro e que lle gustaba moito dibuixar e que no peto sempre levaba lápices. Entón, cando nos aparecía un lápiz, ela tiña esperanza de atopar a súa mai. Nunca atopou porque, lóxicamente, morreu Aurora 4 anos despois e nunca puido atopar a súa mai e probablemente non atopemos nunca. Bueno, podría falar de moitas cosas. Vou acabar con esta pequena historia de Cuelgamuros, do que antes se chamaba Valle de los Caídos, tamén que nos pon na pista dunha muller erundina. Volvo ao principio, a importancia da arqueoloxía para loitar contra a desmemoria, para recuperar, facer presentes esas paisaxes ausentes, eses baldeiros interesados. Franco o que quiso foi que nos focalizáramos a nosa mirada cara ao monumento. De feito, cando vades en avión a Madrid, pasades sempre por arriba, é impactante, é unha escenografía realmente impactante a de Cuelgamuros. E el quería que focalizar todo nese monumento. Nos, desde a arqueoloxía, o que procuramos, sabes agora que hai un proxecto de resignificación do Valle de los Caídos, é bastante complicado, pero, nos, nesta excavación, no ano 2022, o que procuramos era darlle a volta ao zoom, a perspectiva, e procurar a pegada deses homes prisioneiros políticos que construíron o monumento. O monumento comezou a construirse no ano 40 e foi inaugurado no ano 59 e demostramos o emprego de mão de obra escrava, sobre todo entre o ano 53 entre o ano 43 e o ano 50. A partir do ano 50 xa non hai presos políticos ali. Descubrimos mesmo unha empresa portuguesa de canteiros que traballou ali, que tamén a empresa Rodríguez, que tamén empregou mão de obra escrava, e esta fotografía é moi interesante. Todo eso foi desmantelado cando se inaugura, entre outras cosas porque isto acontece moito con búnkers e estruturas da guerra, porque o franquismo non quería que a guerrilla reutilizase esas estruturas no monte, como a Cobillos e tal. Entón, houve unha política de anato e memoria, pero a natureza moitas veces axuda a arqueoloxía. Estábamos na primavera e vedes que hai unha marca, como un retángulo, no céspede. É unha marca dun dos barracós principais do campamento de Banús. Houve moita xente que se forrou en Cuelgamuros, entre eles grande parte da oligarquía, entre eles Banús, o famoso Puerto Banús de Marbella, construído tamén con mão de obra escrava. Banús, era un dereitista que non o pasou moi ben na guerra, efectivamente, a súa familia tamén foi represaliada, pero despois cobrouse a súa vinganza, tiña os seus contactos no regime, e este era o peor campamento de todos. Estaba o campamento Molán, estaban, outras empresas que siguen cotizando en bolsa a día de hoxe, pero Banús, que foi o encargado de facer, sobre todo, a estrada de acceso, foi o que empregou máis mão de obra ali. A empresa Rodríguez portuguesa, que empregou moitos canteiros galegos, de feito, Cuelgamuros construíuse no latín dos canteiros, nos arsinas, na lingua dos canteiros. Esta é outra historia que podemos contar máis adiante. Era a parte máis monumental, que empregaba granito, e por eso facía falta estas cuadrillas de operarios galegos e portugueses. Pero, apenas temos documentación de como vivía esta xente. Entón, este proxecto é moi interesante porque permitiuse que as mulleres dos presos, se querían, podían instalarse ali, construir choupanas, chabolas, como chamaban na documentación, para estar preto dos seus seres queridos. Este é un dos poucos documentos fotográficos de Lino Brage, que foi brigadista internacional, fillo de Brage, tamén un fotógrafo coruñés moi importante. Meteuse xornalista e nos anos 50 fixo unha visita con outros xornalistas ao Valle de los Caídos. Entón troleou un pouco a ditadura e son as fotos que vedes. Outra vez a volta ao pasado, é dicir, son establecementos cavernícolas que poden ser da idade do bronce ou prehistórico, aproveitando os batolitos graníticos, materiais perecedoiros. É unha destas chabolas tal como eran así. Nos excavamos un destes campamentos e é moi interesante porque isto está perto dun regueiro, dun regato, e as mulleres organizaron como unha sociedade paralela e mesmo artellaron redes hidráulicas para plantar horta, para ter certos suministros para superar as condicións. Tedes que ver que aquí no inverno están a 1000 metros de altura, a 10 baixo cero, unhas condicións infames, son estruturas de 4 metros cuadrados como moito,
na cal vivían as mulleres cos fillos, e despois de volver do traballo volvía o home silicótico de traballar ali. E dicir, todo isto negado polos parlamentarios do... Eu recordo en sede parlamentaria en Madrid, xa vou acabando, ministros do PP esgrimindo o libros revisionistas sobre Cuelgamuros, non? Dicindo que aquilo, as condicións de vida eran maravillosas. Bueno, pois arqueolóxicamente demostramos o que uns españoles facían aos outros, é dicir, os vencedores facían os vencidos. Este é unha das choupanas, xa vos digo que no mundo dos castros hai condicións de vida moito mellor, e é realmente impresionante, porque todo se basea na reciclase, non? Aqueles alpargatas de neumático, bueno, aquí hai material reutilizado de tisolos, ladrillos, material da vía, comezan con un solo de terra batida. Esta estancia é especialmente interesante porque ves como esta familia pois consigue materiais para facer unha pequena chimenea ou fogar na esquina, despois consiguen algo de cemento para, digamos, facer o solo un pouco mellor, bueno, teñen un leito, aí vedes o 2003, esa unidade estratigráfica é unha sorte de cama dura que fixeron ali, e é impresionante porque isto foi colmatado con pedras, cando remata a obra, pero é como unha pequena Pompeya, non? É dicir, aparece todo ali como quedou no último momento de ocupación. Pero é que incluso aparecen as zapatillas na porta, as alpargatas, aparece unha fresqueira coas botellas de auga, bueno, de viño reutilizadas para auga ali postas. Isto foi portada dunha das principais revistas internacionais de arqueoloxía en Antiquity, e xa os fascistas españoles dicían, mira que ben vivían, non? Que tiñan hasta viño, non? É dicir, claro, un pode forzar o registro arqueolóxico hasta onde queira, non? É dicir, bueno, xa vedes como se reutilizaban latas, bueno, unhas condicións de vida realmente bastante infames, non? E remato con isto. Puidemos entrevistar a unha familia, a familia Barco, que era a zona de Carballiño, e este home foi un dos primeiros presos comuns que chegou a Cuelgamuros no ano 47. A súa familia, bueno, reproduce todo o século XX, colaboraron coa guerrilla, tiñan unha pequena explotación de wolframio ali no Carballiño nos anos 40, e depois, bueno, unha trifulca aí por fincas, bueno, finalmente este home foi apresado e foi enviado a Cuelgamuros. A súa muller Erundina, que a veces aí co pano na cabeza, decidiu seguilo, e construiu unha destas choupanas, destas chabolas. As fillas decían que, bueno, despois, cando saen no ano 49, deciden emigrar a Brasil. E dicía que cando chegaron a Bahía, a Brasil, que os primeiros anos chegaron a vivir case peor que en Cuelgamuros, non? E dicir, ao final acabaron medrando algo, volveron na transición democrática, e o que é curioso, este home, ao final, pois era un pouco un Everseta indiano, pero acabou votando o Partido Popular, non? Bueno, son historias curiosas, que as fillas tamén moi politizadas, estiveron no Bloque, etc. Pero, bueno, a historia é que Erundina decide construir a súa choupana e nos contactamos cas fillas. De feito, en Informe Semanal hai unha reportaxe na cal aparecemos nós e aparecen elas e entrevistamos a filla, porque esta filla, naceu nesa cabana unha noite de inverno. Erundina pariu ela soa e estaba o seu fillo pequeno de 5 anos, non? E o fillo pequeno foi o que cortou o cordón umbilical, non? E a filla nos contaba dicíanos, quedamos con ela para tentar ubicar a ver se atopábamos a choupana e escavala, non? Porque teñamos unha historia de vida aí moi interesante, cun lugar que podemos facer presente. Claro, a memoria falla, e ao final non deron ca choupana, pero ela díxonos con moita retranca e sorna galega, vos seguide traballando aquí que a ver se encontrades o cordón umbilical da miña mai, non? E iso que facemos aquí en arqueoloxía do pasado contemporáneo, recuperar ese cordón umbilical dese pasado dramático, traumático, que nos conecta, que nos liga directamente co presente, non? E iso é un antídoto contra o mal nihilismo, non? Porque hai moitos tipos de nihilismo, non? E remato cunha cita de Walter Benjamin, na que di que el don de encender en lo pasado la chispa de la esperanza solo es inherente al historiador que está penetrado de lo siguiente. Tampoco los muertos estarán seguros ante el enemigo cuando éste venza. Y este enemigo no ha cesado de vencer. Pero, procuraremos que non venza. Moitas grazas pola atención.